Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saudos desde Ribadumia, estudios centrais de Canal Rías Baixas, donde empezamos unha nova edición do programa Falemos. Analizaremos a política municipal do Concello de Boiro dende o punto de vista e co portavoz do Partido Popular neste Concello. Faremos, lóxicamente, estamos no 50% da legislatura e analizaremos todo o que nos dé de tempo con Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Logo nos iremos a Pontevedra e estaremos co portavoz do PSOE, con Iván Puentes, o mismo 50% de legislatura, 2 aniños por diante e 2 por detrás que nos quedan. Cal é o balance do Partido Socialista e cales son os proxectos que ten para esta ciudad capitalina, non só da provincia, sino tamén das Rías Baixas. E a semana que ven se abre unha das feiras bienales máis importantes aquí en Galicia, unha feira estratégica para o sector do metal, donde dende o día 17 hasta o día 19 estará no recinto feiral de ICEBI en Vigo máis de 200 expositores nacionales e internacionales expoñendo o milloriño do mundo neste sector. Pero non é que o conteo, senón que non o ten que contar o secretario xeral de ASIME e director xeral de Mintech, que é a feira tecnolóxica. Enrique Mallón, benvido, como estamos? Hola, moitas gracias, moi ben, moi ben. Facía xa uns veciños que non pasaba vostede por aquí. Bueno, entramos no primeiro, que é Mintech e en que consiste e a repercusión ou a importancia que conleva? Bueno, esta feira é a cuarta edición, é unha feira que ten como objetivo principal aunar o que é a industria máis tradicional, esa industria ou sector do metal, cas novas tecnoloxías, esas tecnoloxías que nos permiten hoxe en día pois ser un dos sectores punteiros tanto en Galicia como en España, e ten o objetivo pois de amosar esas capacidades técnicas de fabricación, de producción e eses avances, como digo, tecnolóxicos que nos fan ser punteiros, non? Ese é un dos obxectivos principais. Lóxicamente, un dos principales organizadores e, digamos que, artistas ou artífices desta feira é ASIME. ASIME leva 45 anos, máis de 600 industrias. Defina un pouquiño esta e a importancia que ten e onde estamos Galicia se nos comparamos. Bueno, realmente as últimas novas do sector metal galego pasan por un incremento de emprego a finais do exercicio 2024, un 3% en emprego, máis do 10% de facturación, e hoxe en día voltamos ao número de máis de 60.000 traballadores só en Galicia directos. Estamos representando o 19% do Produto Interior Bruto de Galicia, e a nós nos gusta definirnos como a espiña dorsal de toda a industria de Galicia, non? Por qué? Pois porque as nosas empresas fabrican e traballan para industrias como automoción, como naval, industria aeroespacial, incluso fabricantes de equipos e maquinaria para a industria da alimentación ou da madeira, non? Por lo tanto, somos moi transversais, pero absolutamente estratégicos. A situación é boa, a do sector, pero sí é certo que temos algunhas eivas ou algúns retos que temos que intentar vencer nos próximos anos, como pode ser a escasez de persoal cualificado ou tamén unha escasez de chan industrial que levamos pois xa décadas con esta problemática. Logo entraremos nas necesidades que teñen estos sectores, pero que significa o polo ibérico? Explíquenos un pouquiño máis para os que non somos especialistas no sector. Pois a verdad que me gusta moito esa pregunta, porque o noso eslogan, non? A Feira Industrial e Tecnolóxica referente do polo ibérico. Para nós o polo ibérico é Iberia, é dicir, España e Portugal. Por que destacamos este calificativo ou destacamos este eslogan? Porque nas últimas, sobre todo na última década, o que antes parecía que era unha competencia bastante relevante entre Portugal e Galicia e o resto de España a nivel industrial e técnico, hoxe en día é absoluta colaboración e cooperación. As empresas galegas, as empresas portuguesas, as empresas españolas teñen claro que non competimos entre nós de xeito, digamos, destacado, senón, sobre todo, conformamos un territorio que nos consideramos idóneo para que os grandes compradores internacionais aposten por ele, é dicir, a un empresario pois de Estados Unidos ou unha empresa ou de Alemanha ou de Francia destinan ou queremos que destinen eses proxectos a un amplio territorio onde, como polo ibérico, podemos ofertar as nosas capacidades e garantir pois un bo éxito na culminación deses proxectos que cada vez son máis técnicos e máis complexos para poder
levar a cabo, non? Polo tanto, queremos que se una tanto España, Galicia con Portugal a nivel, sobre todo, de ofrecer pois esas capacidades ao mundo, non? Cando falamos de sectores, podemos poñer un exemplo do naval ou podemos poñer un exemplo dos enerxías renovables. Non só facemos os cascos dos muiños ou os cascos dos barcos, tamén poñemos a tecnoloxía, non? Eso vería a ser o que se chama Industria 4.0. Pois que é a sí. Industria 4.0? Sí, para nós a Industria 4.0, que foi, digamos, tamén unha das marcas da última década, para nós hoxe en día incluso pode estar hasta superada, por aí xente que fala da 5.0, bueno, basicamente falamos das tecnoloxías máis avanzadas e, como ben dís, en Galicia facemos cousas tan singulares e tan destacadas como pode ser pezas para un avión, componentes para a industria de seguridade e defensa, facemos tamén barcos con alto valor engadido e, obviamente, os máis tradicionais, pois, automóviles ou turismos, non? E tamén estamos cada vez máis nas enerxías renovables, como pode ser o caso de eólica terrestre, pero tamén a mariña, onde somos un dos polos máis relevantes mundiais a nivel que estamos de fabricación. facendo fora, non aquí. Exactamente, estamos fabricando para fora, probablemente somos o primer polo a nivel mundial de fabricación e construción. É certo que aí é líder, sobre todo, a comarca de Ferrolterra, pero hai empresas do Salnés, empresas das Rías Baixas que están traballando pois para eses líderes que son, no caso de España, sobre todo, Navantia e Windar, non? Pero aí hai moita empresa, moita cadea de valor implicada, moita empresa galega, e nós o que defendemos dende a CIME e tamén dende Mindtech é que debemos estar cada vez máis diversificados. Creemos que é a proba realmente de que a diversificación é útil, pois é a situación da industria galega hoxe en día, onde hai a maior parte das empresas do sector metal e tecnoloxías asociadas están facturando pois unha porcentaxe para a industria da automoción, outra porcentaxe para a industria aeroespacial, para a seguridade e defensa ou enerxía, non, equipamentos para o mundo da enerxía. Por lo tanto, esa diversificación é unha garantía de éxito dende o noso punto de vista. Claro, e cando falamos vostede, cando cita que traballamos para empresas de fora e facemos componentes ou pezas importantes aquí, desenvolvemos ese tipo de tecnoloxía e de industria, estamos falando de que defendemos para as primeiras potencias do mundo, non só para, digamos que o segundo ou terceiro, non? Sino que as primeiras empresas. Temos aquí delegacións de empresas suecas onde facemos moita maquinaria tecnolóxicamente importantísima, pero tamén cando falamos de componentes para os avións falamos das primeiros fabricantes, non? Por exemplo, Sí. Airbus, non? Airbus, Boeing, por exemplo, unha das industrias que ten máis protagonismo en Mindtech na próxima edición vai ser a industria aeroespacial, tamén a industria de seguridade e defensa, a industria de eólica mariña. En todos eses casos, como ben dís, temos xa líderes mundiais aquí en Galicia, que obviamente non vamos a decir que somos os mellores en todo, ni moito menos, porque non sería certo. Bueno, estamos aí. Pero sí é certo que temos xa proveedores de primeiro nivel certificados. Claro. Algo que, por exemplo, na industria aeroespacial sería impensable. Eu teño pois a honra de ser presidente do Consorcio Aeroespacial Galego tamén, e aí hai 12 anos non tiñamos prácticamente nada en Galicia, salvo dúas excepcións. E hoxe en día temos máis de 40 empresas que traballan para os grandes fabricantes, non? O que ven a amosar que esa diversificación é posible e que dá pois os seus frutos, non? Porque esas empresas, como pode ser o caso, por exemplo, de Delta Vigo ou industrias como Tun Eureka, aquí no Salnés, pues son industrias que realmente están traballando en todas estas actividades prácticamente que estou citando, non? Por lo tanto, apostamos pola diversificación, sen dúbida alguna, e Mindtech tamén é un foco, é un faro para esa diversificación que é interesante para todo o polo ibérico. Me parece importante que resalte que non só facemos componentes ou pezas, digamos que a medida, non? Sino que tamén somos un pouco de referencia para moitas das empresas, por exemplo, a aeroespacial que vostede acaba de citar, no sentido de que temos aquí unha especie de polo ou de centro de investigación de estas grandes multinacionales polas nosas condicións orográficas e pola nosa capacidade de aportar desde o punto de vista desde as universidades hasta os fabricantes, non? Así é, non? E despois, obviamente, hai que intentar fomentar pois as condicións necesarias para que a xente queira vir aquí a investir, queira vir aquí a traballar tamén, queira vir aquí a unha feira, porque, por exemplo, o caso de Mindtech non a organizamos para ver se sacamos unha rentabilidade económica, a rentabilidade para o territorio. Pois, por exemplo, por citar, hai delegacións
de Egipto, delegacións de Qatar, de Emiratos Árabes Unidos, hai delegacións de Singapur, é dicir, son delegacións que se non existisen eventos como ese non iban a estar aquí, ou estarían en outro momento por outro motivo, non? Por lo tanto, creo que conformamos cos centros tecnolóxicos, universidades e, sobre todo, cos empresarios e empresarias que invisten e co persoal cualificado que está nesas empresas, pois somos atractivos, somos competitivos, pero, dende logo, hoxe en día, a competencia é tan feroz e tan dura que ese é o panorama que describimos hoxe. Eso para nada garante que dentro de un ano ou dous estemos na mesma situación, nin moitísimo menos. De feito, eu levo 25 anos no sector, prácticamente a primeira vez na historia que temos tanta capacidade productiva empregada, é dicir, que estamos a máis do 90% de capacidade, pero tamén é certo, porque non é ouro todo que brilla, tamén é certo que temos pois menos personas que hai unha década no sector e tamén menos empresas, pero sí, probablemente, máis sólidas, máis estables e, sen dúbida alguna, máis competitivas, porque aí están os números. Pero quero dicir que realmente competimos con distintos lugares do mundo, claro, onde, pois, por exemplo, é gratuito o chan industrial, o custe enerxético é 4 veces menos, obviamente salarios nin que decir, pero eso nos non imos a competir nunca, nin queremos facelo por salarios, eso está xa máis que vencido, pero sí temos outros apartados, como pode ser, por exemplo, a axilidade burocrática que sempre demandamos ás administracións públicas. Non é suficiente. Temos que ser moi áxiles, temos que dar solucións aos investimentos que queren chegar aquí, e para iso, obviamente, pois a burocracia é un enemigo perfecto, non? E dotar de conectividade e de servicios, non? Que papel xoga aquí e que papel está xogando ou incluso está chamado a xogar, porque Internet leva 25 anos, por decirlo de algún xeito, pero a IA, a inteligencia artificial, leva uns meses, todavía non sabe andar, non? Ou non sabemos andar con ela, non? Sí, por lo menos a maioría. Que papel ven a xogar no desenvolvemento de información, de novas capacidades e de novos servicios? Bueno, pois igual que esas tecnoloxías 4.0, non? Cando chegaron foi unha revolución, ou a intentar destacar aquí algo novedoso e positivo para Galicia e para o polo ibérico, que é o interese dos directivos e dos empresarios por coñecer novas tecnoloxías que se poidan aplicar, non? Como é o caso da inteligencia artificial. De feito, unha das xornadas específicas que hai 10, creo, ou 11, nesta feira, hai, por exemplo, Seguridade e Defensa e Eólica Mariña, pero hai unha sobre inteligencia artificial especificamente con xente de máximo nivel mundial, non? Por qué? Porque cada vez, como ben pois comentas, interesa máis ás empresas e se realmente dominas, por exemplo, a inteligencia artificial, vas a ter unha ventaxa competitiva. Que sucede? Que tens que ser moi bo aplicalo e investir máis que recursos económicos directos tempo do teu equipo para intentar coñecer ben esas vantaxas, non? Pero si existen, si se están aplicando e nós tamén, pois como feira, queremos poñelas pois ao coñecemento de todos, vai a vir xente de fora de España para falar sobre estas vantaxes e intentar que as empresas do polo ibérico, Galicia, Portugal, España, se aproveiten delo. Agora entramos un poquinho máis en detalles e, lóxicamente, das actividades que vai haber dos eventos, do B2B, das conferencias ou do networking que vai haber dentro da feira. Pero antes me gustaría que seguira expoñendo un pouquiño que non só fabricamos para Airbus componentes dos avións grandes de pasaxeiros, sino que isto nos sigue tamén como un polo de investigación para os novos operadores que son os drones, non? E os drones non só están para sacar fotos e vídeos, sino que tamén para usar na guerra. Sí. E en, digamos que, seguridade e defensa temos unha das empresas potentes do mercado, que é Eurovesa, que naceu en Santiago, pero que xa está en Valga, non? Sí, hombre. Por onde vai o mundo por aquí? Claro, nos aí estamos traballando nos últimos anos intensamente para intentar ampliar esa cadea de valor en seguridade e defensa e que haxa máis empresas galegas. Como ben dís, un dos líderes, dos poucos líderes que temos en Galicia, Eurovesa, aparte cunha proxección moi boa. Temos tamén a Navantia, que tamén é unha empresa moi implantada en Galicia. E despois xa temos 4 ou 5 empresas que poden estar facturando un 25% da súa actividade en seguridade e defensa, e que todas estas queremos que sexan tractoras de outras moitas que poden entrar.
Isto non significa que haxa pois, café para todos, que isto sea sinxelo, nin moito menos, nin moito menos. E é para especialistas. Exactamente, pero realmente se nós, dende a CIME, tamén esta feira Mindtech vai a abondar nelo, somos capaces de que traccionen estes líderes a toda a cadea de valor en Galicia ou en Portugal tamén, cos que país co que estamos colaborando, pois poderemos ter moita máis actividade pois nesa seguridade, non? Seguridade de defensa que hoxe en día está fora de todo o debate. Lóxicamente haberá xente que lle guste máis o conflicto ou menos, dende logo a nos non nos gusta nada, pero sí a seguridade que todos queremos e ansiamos, non? E, polo tanto, hai que traballar para elo. Temos recursos. A mellor forma de evitar a inseguridade é estar seguros. Exactamente, non ter unha protección adecuada, e, dende logo, xa digo, a Unión Europea decide uno, polo tanto, non está en debate hoxe en día, si está en debate como chegamos a eses números, a esas industrias, a esas persoas que poidan traballar para proveer deses servicios, non? Polo tanto, nos creamos o grupo de SEC Defense, Security and Defense, un grupo destas empresas tractoras e de empresas que están traballando para intentar que Galicia pois, teña tamén pois, un peso relevante na industria de seguridade e defensa. Falenos un poquinho máis da feira. Digamos que, bueno, e de automoción, que non falamos nada, e que somos un dos grandes fabricantes de europeos, o cuarto, non? Sí, sen dúbida alguna, e Galicia, pois, a cuarta comunidade tamén en España. Estamos falando de que en automoción temos máis de 20.000 traballadores directos, estamos falando dunha factoría como a de Stellantis, que é das máis competitivas ou a máis competitiva do grupo, e si é certo que estamos... E todo o que está alrededor. Claro, estamos nun momento de dúbidas, porque si é certo pois, que o vehículo eléctrico non vai tan rápido, tan áxil como se pensaba. Hai grandes compañías europeas que investiron, e tamén que están en Galicia, que investiron para intentar acompasar eses investimentos en teoría a venda que se iba a producir destes vehículos eléctricos. Non estamos a ese ritmo, pero bueno, sí podemos decir que o 2024, cos datos que temos do informe do sector en Asime, pois podemos decir que medrou un 1% en emprego e un 1% en facturación. Básicamente o que fixo foi estabilidade en números. Hai xente que non lle gusta que digamos estabilidade respecto á industria da automoción, pero é a realidade. Outra cousa é que hai incertidume, pero eso tamén pasa en outras actividades. Non somos optimistas, imos a ter que sudar e pelexar moito, e sobre todo a Unión Europea e os países membros teñen que pensar o ritmo que lle queren meter o vehículo eléctrico e as exixencias, non? Que xa se ve que as estamos un pouco postergando. Claro. Sí, o 30 non é a fecha. Vai a ser que aplazar. Exactamente, non imos a chegar, non? E despois, bueno, está a chegada dos investidores chineses, que cada vez é maior, están chegando ao noso sector, e, bueno, pois ten as súas cousas boas e tamén ten algunha mala, non? Pero, bueno, probablemente a Unión Europea levamos xa varias décadas que non nos estamos decatando realmente da amenaza que pode supor pois outros investidores, pero bueno, nós o que estamos sobre todo é que haxa actividade, que haxa investimentos, que haxa negocio, e bueno, son os nosos gobernantes os que teñen que ver un pouco máis alá, non? E a nivel de centros de investigación tecnolóxica, por exemplo, na automoción sí temos moito, e no resto dos sectores tamén? Sí, estamos, por exemplo, na eólica mariña temos a uns grandes líderes como Navantia e Windar, que teñen os seus equipos. Hai proxectos da Xunta de Galicia para crear un polo de enerxías marinas en Ferrol. Na industria aeroespacial hai un polo moi relevante en Rozas, en Lugo, para non tripulados. Digo, en Lugo. Exactamente. E despois, bueno, despois hai outras actividades máis incipientes que aínda non teñen pois eses centros, pero bueno, as universidades teñen pois unhas boas capacidades e bueno, despois tamén facemos unha labor, creo que moi importante, as asociacións como a CIME, pois difundindo as nosas capacidades polo mundo, traendo tamén investigadores a Galicia, investidores e colaboradores, non? Por iso estes eventos son moi interesantes tamén para eso, para poñer en común xente de moitos lugares, non? Fálenos da feira. Quen é bueno, primeiro descríbanos o perfil do visitante e do expositor para que, digamos que para que seleccionamos un pouco. Sí, pois digamos, para nosos titulares son cuarta edición de Mindtech, o obxectivo é máis de 10.000 visitantes, creo que vamos a conseguir, 215 expositores a día de hoxe, e país invitado ao México, que ven con máis de 40 empresas, moi relevantes, a maioría. Estará o embaixador de México en España tamén, na inauguración e acompañándonos os primeiros días. E o perfil do visitante é netamente profesional. Si é certo que hai unha porcentaxe que pode rondar o
o 7-8% de estudiantes dos últimos anos das titulacións que nos interesan. De feito, hai un foro sobre personas, que como nos gusta titulalo, para falar das oportunidades que hai para esta xente. Os expositores son empresas de fabricación de maquinaria, novas tecnoloxías aplicadas á industria, empresas de seguridade e defensa da industria aeroespacial. Realmente é unha feira netamente profesional, pero que tamén quere atraer a xuventude para que vexan realmente que se fai en Galicia, que se fai no polo ibérico e que traballen no noso sector, pois recén titulados ou tamén xente que está en outras actividades. Claro, e falaba de estudiantes tamén de formadores, non? Tamén supoño que é un bo sitio, un bo foro e unha boa oportunidade para moitos dos profesores. Ponentes hai moitísimos, non? E ademais das mellores empresas e tamén do resto de fora, non? Dos internacionales. Temos máis da metade son de fora de España, temos ponentes tamén de Portugal, e despois, sobre todo, empresas, o que nos gusta é traer, sobre todo, empresas que poidan comprar no polo ibérico, non? Por lo tanto, aí teremos empresas como Airbus, como Boeing, como Indra, empresas como Navantia, é dicir, empresas que realmente son normalmente compradores dos produtos e servicios que fabricamos en Galicia e no polo ibérico. Logo habrá tamén o B2B, os que son as chamadas reunións físicas e virtuais, non? Sí, exactamente, vai haber, pois, de feito, vindo para aquí... Para que o mundo este conectado, digamos, non? Exactamente, estamos intentando cadrar todo, porque hai, pois, non quero facer augurios a ver se me vou a equivocar, pero bueno, os números que temos de inscripción reais, bueno, fan pensar que isto pinta moi ben, o vaya sea así, que realmente os expositores se incrementen, queden satisfeitos, e os visitantes tamén, non? E se poidan facer contactos, reunións para o día de mañán, claro. Exactamente, eso vai a pasar, veñen delegacións de 15 países, non me equivoco ahora mismo, algunhas moi numerosas, como Emiratos Árabes, como o caso de Colombia, o caso de México, lóxicamente, e, bueno, despois en expositores, pois Portugal ten, pois eu creo que ao redor do 35% dos stands, non? Bueno. Que é algo moi interesante tamén. Moi interesante. Horario de 10 a 6 da tarde? De 10 a 6 da tarde, martes, mércores e xoves. A semana que ven. Exactamente. 17, 18, 19. 19. Animamos a que se vaya tamén ca filosofía de pasar un bo rato, que a nosa venta tamén da feira son experiencias realmente de traballar, pero tamén nun ambiente agradable. Hai eventos de networking, hai cenas, hai xantares tamén para poder debatir e que o ambiente realmente sexa o que enganche o público. Traballo, pero tamén un pouquinho. Bueno, Galicia é a capital do mundo, non? Capital do mundo eses 3 días. Por eso digo, non solo Vigo, sino isto é Vigo, capital do mundo. A verdad que é un orgullo ver como, por exemplo, veñen xente desde Singapur, desde Argentina, desde Colombia, de México, Marrocos, é dicir que, bueno, ver cando empezas a ver a lista desde Suecia, un bo número tamén de compradores, bueno, realmente que te enche de orgullo ver que, a lo menos, aportas pois esa parte do traballo diario en que aquí veña xente a ver empresas, a visitar empresas, algunhas saen da feira a ver en instalacións fabriles tamén fora. Os contactos, ou acuerdos ou preacuerdos. Creemos que vai a ser moi bo. Bueno, e agora sí que lle deixo tempo para reivindicacións. Dende vostede decía que, lóxicamente, as administracións, tanto a Xunta como o Goberno de España, como a Unión Europea, deben de facilitar máis, digamos que o trámite burocrático e as condicións para investimento aquí. O sea, isto de que produzcan que nos aquí diseñamos pero que se fabrique en outro lado, eso estáse acabando, non? Nos considerámonos, eu mesmo en concreto, pois unha persoa que intento ser rigurosa cas reivindicacións, cas propostas. Sabemos que as cousas no mundo empresarial e industrial son difíciles, porque estamos competindo con todo o mundo, pero temos que decir as cousas claras para intentar axudar os nosos gobernantes a que tomen as decisións máis axeitadas, igual que facemos nos no seo das empresas. Por que digo isto? Porque se ben digo, por exemplo, que hai que mellorar na axilidade burocrática, hai que mellorar moitísimo, todavía camiño por percorrer, sen dúbida algunha, hai que mellorar no suministro enerxético, por iso apostamos polas enerxías renovables, apostamos pola eólica mariña que se compadeza ca industria tan querida e tan proveitosa como é a pesqueira. Nos só defendemos eólica mariña con pesca, é dicir, coa compatibilidade que creemos nela.
Pero despois tamén hai outras cosas positivas. Por exemplo, rachamos unha lanza a favor das administracións públicas en formación profesional. Mellorouse moito nos últimos anos. As administracións públicas asumiron que realmente había un problema de adecuar a oferta formativa cas necesidades das empresas. Temos máis formación dual, temos financiación pública para facer as microcredenciais que impulsou a Xunta de Galicia con moito éxito, formacións de ata 60 horas para incorporar xente de xeito rápido. Agora temos a necesidade de incorporar xente de fora da Unión Europea. Estamos traballando con Colombia, con Perú, con Chile, cos mellores, con xente que realmente ten cualificación que nós non temos, que non temos persoas que teñen esa cualificación. Aí tamén lle pedimos ao Goberno de España, que está ahora con novo reglamento de estranxeiría, que nos facilite que as subdelegacións de goberno cas que falamos... Que se poidan contratar. Claro, diariamente que se permita vir, hai que mellorar o catálogo das ocupacións de difícil cobertura, desas donde non hai galegos que poidan cubrir, que non hai, ou tamén vou a ser sincero, ou que non se queira, porque si hai algún paro por aí ou desemprego que é absolutamente discutible, non? Non se entende. Discutible ou que non se acepta, non? Despois temos tamén unha situación que son números, non creo que sexa rebatible, que é o absentismo laboral, non? Temos un absentismo laboral gravísimo, gravísimo. Decir, obviamente non debe ir a traballar quen este mal, eso é obvio, eso faltaría, non? Nadie pretende iso. Pero sí que tamén estamos absolutamente seguros que hai unha porcentaxe de persoas que non queren ir a traballar porque non queren, basicamente, non porque non poida, non? Entón, porque non lle sea rentable, porque o sistema lle permite a pillería, non? Exactamente, entón creemos que aí hai que ser mínimamente rigurosos. Para as empresas que teñen moito coste. Claro, e o goberno que tamén se... Iso é unha goteira que se perde. O Estado tamén se afecta, non? Entón creo que aí hai que ser rigurosos, que vaya a traballar, e que non vaya a traballar, que non poida, obviamente, só faltaría, pero sí sabemos con total certeza que hai situacións que non son reais e, polo tanto, hai que ser tamén rigurosos con eso, porque o que era hai un 5% de asentismo hai nada, hoxe en día estamos en niveis do 10 ou do 15 ou do 20 en algunha empresa, o cal non é asumible, non? Ao final todos nos conocemos, somos veciños e, bueno, as cousas non son tan complexas de adiviñar, polo tanto, aí temos que facer un traballo, estamos facendo, polo tanto, quedan moitos retos e imos a intentar acadalos, non? Partindo desa satisfacción da situación actual do sector, pero que tamén non nos engañemos, en algunhas actividades temos sectores ou actividades máis sólidas, pero tamén con menor volumen que tiñamos hai anos, non? Pero bueno, sí estamos satisfeitos. Como lles afectan, digamos que as propostas que todavía están no aire, pero as propostas de aranceles, por exemplo, metidas por Trump nas últimas semanas, a ver canto cambia ou canto duran, pero a nos afectanos as decisións nas últimas semanas, a ver canto cambia ou canto duran, pero a nos afectanos as decisións da administración Trump directamente. Estamos nun 4% de exportacións, non é o destino principal, aínda que é o cuarto, se non me equivoco, noso, xa Estados Unidos medrando ano tras ano, pero estamos falando de 220 millóns de euros, non é o preferente. De feito, por exemplo, Turquía irrumpeu agora como segundo destino das nosas exportacións, algo sorprendente, pero sí afecta moito de xeito indirecto, porque nos enviamos moitos produtos, bens de equipos, servicios para Alemanha, Francia ou Reino Unido, que rematan finalmente no mercado estadounidense, non? Por lo tanto, se hai aranceis, eles van a vender menos e nós imos venderlle menos pois a Francia, Alemanha ou Reino Unido. Por lo tanto, teñen afectación, sen dúbida alguna. Eu son dos que quero ser relativamente optimista, porque considero que realmente se van a reducir esas porcentaxes que decidiu xa pois a administración Trump. É malo para os dos lados. Exactamente. Nos creemos que tan malo para Estados Unidos como para nós, que a Unión Europea ten que ser un aliado de Estados Unidos e Estados Unidos da Unión Europea, porque senón o espacio de Estados Unidos o vai ocupar probablemente outro mercado, non? Por lo tanto, penso que é un momento que está prexudicando, sen dúbida algunha, o comercio internacional e o sector metal galego. Non podemos esquecer que do total de exportacións galegas, de todo as exportacións de Galicia, o 40% son do sector metal, non? Por lo tanto, sí nos afecta, pero queremos ser relativamente optimistas e agardar que haxa acordos e melloras, non, neses números. Cales son esos retos que vostede falaba antes que ten o sector, así como para ir un pouquiño rematando? Bueno, pois eu diría, pois o principal hoxe en día é atopar un número de persoas cualificadas, xa non digo os que se precisan, falamos de incluso uns 5.000 en toda Galicia, non imos a cadalos a curto prazo, pero sí, se nos falamos de formacións ou de, digamos que de formacións ou de titulacións
máis ou menos tecnolóxicas, ingenierías, arquitectura, telecos, robótica... E tamén de persoal operario de fabricación e producción, nas dúas liñas. Bueno, sí, ¿no? claro, porque as grandes teñen falta disto, sí. Sen dúbida da FP básica incluso. Exactamente, entón, aí realmente nos facemos autocrítica, nos creemos que no sector metal galego non expuxemos correctamente en que consiste hoxe en día, todavía hai xente que aínda pensa que hai realmente que estar continuamente cheo de aceite ou de grasa nun andamio cun risco tal, e iso pasou a historia, eso eran parte das actividades hoxe en día. Nos facemos, xa digo, avións, barcos, vehículos militares, componentes aeroespaciais, e facemos outras cousas tamén. A robótica, ¿no? Exactamente, ¿no? Polo tanto, é un sector moi atractivo, para as próximas décadas creo que con moita estabilidade. Invitamos a xente xoven a incorporarse ao noso sector. Despois temos un problema, obviamente, en Europa e en España, de natalidade que perxudica o número de persoas, o reto da axilidade burocrática, e tamén hai outro reto que é o de atraer investimentos, non? Dende logo, hai que mellorar esa situación, hai que intentar que os investidores internacionais cheguen a Galicia, aposten, polo tanto, hai que facilitar, hai que impulsar enerxías renovables, hai que mellorar os datos de asentismo, e hai que intentar aportar chan industrial a precio competitivo, se queremos recibir investimentos, senón serán outros países os que reciban. Parece unha utopía que haxa empresas que non se poidan instalar aquí por falta de enerxía, ¿no? Por algo así. Señor Mallón, chegamos ao final do camiño, pero ten a última intervención, un minuto para decir o que vostede queira ou para invitar a audiencia a que a audiencia especializada ou profesionalmente relacionada con metal, para que vayamos a Mintech. Bueno, pois eu diría, hai que ir á Feira Mainte, cuarta edición, en Vigo, martes, mércores e xoves. Estou absolutamente seguro que todo o mundo vai a ver colmadas as súas expectativas, porque van a estar os grandes compradores nacionais e internacionais, empresas locais tamén cas que se poden establecer sinerxias. Temos, eu vou a decir xa agora, o triple de inscripcións que na mellor edición, polo tanto, creo que cun poquinho de sorte vai a ser un fervideiro de intencións, de contratos, de negociacións, tamén de coñecer as novidades máis importantes do sector industrial e tecnolóxico. Que sea un éxito todo para a feira, para Mintech, para o sector, que será todo bo para Galicia, incluso para o polo. Para o polo ibérico. Foi un placer contar con vostede, señor Mallón, hasta unha vindeira ocasión. Moitísimos éxitos, tanto na feira como no resto do sector. Moi ben, pues moitas gracias a vos. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos, recibimos a Iván Puentes e analizamos a situación política e a xestión desta legislatura no Concello de Pontevedra, capital das Rías Baixas. Non o perdan, hasta ahora mismo.